A vivenda é unha das principais preocupacións dos españois e non é para menos. Os alugueiros dispáranse sen control e a oferta é moi reducida. Colectivos como o dos maiores ou o dos estudantes apenas conseguen atopar un teito. Ao final, en este acabo en 11 días e agora o que pasa é que atopalos é complicado porque cada vez hai menos e este ano os precios encareceronse unha auténtica animalada. Un estudo recente reflicte que a mensualidade se catapultou un 30% en Galicia no último ano. A situación é peor nas cidades e nas vilas da costa, onde o alugueiro pode chegar aos 1.000 euros por un piso. Con este panorama, a moitos interesados ata lles compensa máis mercar unha casa que alugala. Comentei o caso e as condicións que me puxeron foron boas, no sentido de que ahora mismo salíame máis barato facer a hipoteca que realmente pagar o alquiler. O panorama non invita ao optimismo, apenas se construe vivenda nova e aínda falta moita oferta no mercado. Ademais, neste 2026 chegaremos a un momento clave, a gran revisión dos milleiros de contratos de alugueiros que se asinaron na desescalada da pandemia nos anos de 2020 e 2021. Agora cúmprense os 5 anos de contrato que establece a lei e moitos caseiros aumentarán a factura. Pero non todos os propietarios suben a este carro. Hainos tamén que, por tranquilidade e por ter inquilinos estables, prefiren non poñer os prezos polas nubes. Efectivamente, Bernardo, topamos caseiros, pero que pros que os cartos non é o único importante, ou o máis importante. Aínda quedan, e iso que non é o mesmo vivir nunha vila pequena que vivir nunha gran cidade. Segundo os últimos datos do Observatorio da Vivenda de Galicia, o prezo medio do alugueiro na comunidade rondaba os 594 euros ao mes. Nas cidades, o alugueiro medio sobe ata os 665. A Coruña é a cidade máis cara, 732 euros, Vigo 680 euros de media, Pontevedra 660, Santiago 650, Lugo 560, Ourense 555 e xa Ferrol a media é de 500 euros. Ollo, son prezos medios, claro que na Coruña hai moitos pisos a 1.000 euros ao mes, por exemplo. Pero hai concellos pequenos nos que se pode aforrar uns cartiños. Nunha vila pequena da Mariña, por exemplo, da Mariña de Lugo, como pode ser Mondoñedo, con 3.000 habitantes, podemos vivir de alugueiro por pouco máis de 300 euros ao mes. Pero o prezo medra canto máis nos acheguemos ás grandes áreas urbanas. Nunha vila próxima a Vigo, Ponteareas, por poñelo caso, pódense atopar pisos dende 480 euros ao mes. Con todo, aínda quedan efectivamente donos, propietarios, que antes que os cartos dan prioridade a que os inquilinos sexan xente estable e que coiden o piso, que coiden a casa, e prefiren non subir a mensualidade e estar máis tranquilos. É o caso dese propietario de Boiro que te acompaña hoxe, Tania. De que alugueiro falamos? Moi bo día, Bernardo. Pois sí, ollo o dato porque falamos dun piso de unha habitación recén reformado, uns 47 metros cuadrados, e ollo o prezo, 350 euros. Moi bo día, José Ángel. Hola, buenos días. Vostede sabe que no prezo no que están agora os alugueres, vostede podería pedir agora mesmo polo seu piso moitos máis cartos, pero prefire poñelo en 350 euros, un prezo moi razonable. Por que elixiu vostede este prezo? Porque prefiero coller unha persona que sea seria, é responsable, claro, é que o coide, e máis, claro, que acabe pagando todos os meses como Dios manda. É un alquiler estable tamén, non andar bailando, non? Exactamente, non andar, decir, hoxe viño 3 meses ou 2 e marchar. Bueno, tampouco non, eu prefiero que teña un pouco de tempo, me entendes? Para vostede é máis importante a tranquilidade, a seguridade, que o mellor gañar máis cartos? Pois sí. Prefiero estar tranquilo e ganar un poquinho menos. Ademais, acaba de reformalo. Vostede comentábame que ten outros pisos en aluguer que ademais levan moitísimos anos, son máis grandes e con un prezo aínda máis razonable. Pois sí, teño pisos máis asequibles que ese. Ademais, acaba de facerlle unha gran inversión, que vostede comentábame que para sacar esa inversión falle falta uns anos. Polo menos para a inversión, para desquitalas 2 anos e pico tranquilamente. Pero sabe que se colle un inquilino, que perfil ten que ter o seu inquilino? Pois mira, unha persona, eu prefiero que sea unha persona seria ou, responsable, que non, a que coido aquele máis que respete ao resto da comunidade.
Pois aí queda dito, compañeiros. A verdade é que o caso de José Ángel é un pouco aillado, porque hoxe en día, por 350 euros, nin un trasteiro na budiña aí desatopar,